¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos aquí cociñando na Voltas co prato da Televisión de Galicia, cociñando en directo. Estamos a 4 de xaneiro. Lembrade que mañán pola noite, quen ven? Veñen os reis! Señoras e señores, mañán pola noite, así que hai que ir cedo para a cama. Da igual que teñes 5, que 10, que 15, que 20, que 90 anos. Hai que ir cedo para a cama do 5 para o 6. As receitas, como sempre, é cousa vosa de xente que está na casa que nos envía receitas ao noso Instagram, @voltascoprato, por favor, tedes, entrade xa, seguídenos, mirad as receitas, están aí todas penduradas e tamén na web da Televisión de Galicia, pero os cociñeiros, como sempre, hoxe veñen con gañas de traballar, con moitísimas ganas de traballar, xa os poñemos nós, que pasen Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Vamos. Digo, non corra. Dixete que non correra non se fixo nin caso, non? Nin caso. Ela xa sabes como é. Eu estou un pouco ilusionado, porque mañán veñen os reis, e a min é un día, unha noite, que me parece maravillosa. Que lle vas pedir aos reis? Un machete. Xo sabía eu! Xo sabía eu! Mira, escoita unha cousa, se consigo que os reis che traian un machete para o programa, que me das a cambio? No, A ver, que che teño que dar? É un regalo dos reis? Xa. Que queres comer? Non me digas iso, eh? A ver. A ver, que me pode apetecer? O risotto do outro día tiña moi boa pinta, eh? Sí. Un risotto aí rico. No, fagoche unhos roxóns. Veña, va. Unhos roxóns, va. Se hai machete, hai roxóns. Hai roxóns. Se hai machete, hai roxóns, vale. Xo non sei que lle pide aos reis. A mí non fai falta nada. A ti son Eu apaño el coqueteño. Tes cartos por castigo. No, eu teño castigos. Tes castigos máis que cartos. Bueno, seguro que te portaches ben todo o ano. Sí, non me ves, que non me porto ben todos os días. Sí. Portámonos nós ben que te temos que aturar. Crédeme que é bastante difícil aturar a Xulio todos os días do ano. Aquí imos ver a receita de hoxe, imos ver que nos trae Luís de Narón. Hola, son Luís, provincia da Coruña, Ayuntamento de Narón. Vou contar a receta da coliflor. Unha vez que a coliflor teña para as casoladas, corto está todo cocido, boto o fuego, puño o boca arriba e escoso. Preparo unha sartén con aceite, cebola picada e allo, boto por encima unha allada. Eu fago así a ver que tal vos alabo. Luís, acábame de enamorar de ti. Sí, acábame de enamorar de Luís de Narón, sí, é así, porque creo que é unha das cousas que máis me gusta, unha das cousas da terra que máis me gusta é a coliflor. Sí. En concreto, unha coliflor nada máis que unha allada, Xa está boa. xa é, vamos, bocado dos deuses, bocado de santo. Pero, Luís, aquí os cociñeiros dixeron que eles querían facer outra cousa. Non así, ti que vas facer? Eu, por mira, vou usar a coliflor como se fora unha fariña. Como? Non te poñas tolo. É como se fora unha fariña, vou facer unha pizza. Vale, como... E vou na usar para facer a masa. Vale, quietos e quietas na casa, vale? Quietos e quietas. Porque en vez de facer unha allada, ela dixo, unha allada está moi rica, está moi boa, pero vai facer pizza de coliflor. Sí. Pizza... Sí. E mira, comen aos nenos, Sí. sabes? É sin gluten, Vale. é moito máis sana, Ajá. é rapidísima, moito máis rápida con a masa. Vale. Sinxela. A min de momento xa ten a miña atención, así que a ver que fai despois ela. Xulio Mato, Bueno, pois eu vou utilizar os ingredientes que dixo Luís. sí, os ingredientes na máis. Porque vou utilizar a coliflor, vou utilizar o allo, o pemento doce e o aceite. A ti gusta o polo asado? Encántame polo Pois asado. eu vou facer unha coliflor asada. Que non envía nada ao polo, o sea, Claro, como non temos polo, porque non tivemos Claro, polo no día de hoxe, polo. dixo, vou facer unha coliflor. Pero así enteiriña. Vamos a asar enteira no forno. Así. E despois vamos a terminar con unha salsiña de queixo, de champiñóns, así. Bueno, Moi rica. creo que chegou o momento de non cambiar agora de canal, de quedar na Televisión No. de Galicia, porque imos facer pizza de coliflor e unha coliflor enteira asada. Imos cociñar, veña, non voltas co prato, vamos alá. Ele, vamos ali, vamos alá, vamos aquí. Como asamos unha coliflor? Así que me tes que aguantar todo o ano, eh? Sí. Que bien. No, que bien. Estas cosas as esquezo, eh? Escoita, ti non é por nada, pero ti sabes perfectamente que cando te chamamos foi porque, a ver, non había ninguén máis. Home, claro. Quer decir, chamamos, había unha lista de xente, Sí. chegamos ao 100, non había 101. E ti estás porque Galloso non quería traballar pola semana. Dixo, pola semana non vou. Dixo, bueno, pois hai que buscar un tonto. Nada. A ver, anda, contame Bueno, mira, como asamos unha coliflor. Quitámoslle as follas así máis... Vale. Tal, pero Pero talo deixamos, mantémolo sí, vale. talo, que nos vai servir para
Esta é unha receta que é unha pasada, cañotas. Vas a alucinar. Mira, nesta fuente teño, como ves, un poquinho de auga debaixo. Vale, faso Por qué? de sempre, para que non se seque, non? Eso é, porque nos vai axudar para a cocción, con esa humedad, e para que non se reseque, e para que ese vapor nos axude a cocela. Vale, guai. Mira. Este é un truco que facemos moitas veces no Voltas co Prato, que fai Xulio, concretamente no Voltas co Prato, que é deixar un pouquiño de auga na parte de abaixo, Eso é. non? Do que vamos poñer no forno. Despois, o que queda aquí, vai se nos requeimar, e vai nos tirar igual a queimado incluso. Ah, vale. Non pasa nada. A coliflor, como ten a parte, talo. a base que despois imos quitar, non ten problema. Non ten Mira, problema. un dente de allo que abrimos ao largo, Claro, aí está a hallada de Luis. eso é, este parte da hallada. Parte sí. da hallada. E frotamos toda a superficie da... Pero escoite, frotando tan só con medio allo, dá para que colla Mira. ese sabor do allo? Ah, cheira. Claro, pues cheira sabe. Home, sí, Claro. espero. Sí. Sí. Vale, entón, Bueno, mira, nada máis... simplemente, untámoslo, vale. eu vou non seguir untando, pero vou explicar como vou facer. Vale. E despois, un pouquiño de aceite de oliva virgen extra, Puntualizaxe moito. puntualiceino moito, para que quede Virxe claro que extra. utilizamos, Virxe este. Mira, Vale. un pincel vamos lle dando por todos os recunchos, vale? Vale. É un plato moi sano porque vai asada e non ten un exceso de grasa. Chegou un momento de que o diga. Se alguén, algunha vez na casa, se lle pasou pola cabeza pintar unha coliflor con aceite de oliva, por favor, chamádenos ou a Voltas co Prato. Queremos saber se hai artistas do pincel da coliflor en Galicia. A ver, cañotas. Chamádenos, 664-483419. Espera, Xulio, porque ademais, se nos chaman, despois sabes que imos repartir cartos tamén. Sabedes de coliflor, por moi atentos ao Voltas co Prato, porque damos 50 euros dunha vez e 50 de outro, só aquí, na televisión de Galicia. Está moi simpático, Estou simpático hoxe, verdad? Sí, a ver se che dan outro espacio tamén. Home, non estaría mal, Bueno, pues eso. Allo. Vale. Pintamos con aceite, despois salpimentamos, vamos a meter nesta fonte, vou no tapar con papel de aluminio, Vale. e vai ao forno, que vamos prender, que é unha boa idea. Era ben. Ao forno Vale. a 250 graus durante 40-45 minutos ou hasta que cun pau de brocheta ou cun coitelo atravesemos. Por que ten que estar tapado? Para que non se nos queime. Despois, unha vez que podemos atravesar, quitaremos o papel albal, o papel de aluminio, perdón, e daremos outros 10 minutos hasta que se nos dore un pouquinho. Moi ben, pois vai, sigue untando aí e Sí, porque pintando despois tamén leva un con pouquiño. aceite. Despois veremos máis polo mido como vai a coliflor de Xulio. Agora imos con Begoña. Begoña, que? Hola, que tal? Hostia. Hola, que tal? Estaba Que tal? concentradísima. Estabas concentradísima, Sí. Estaba mirando coa coliflor así. Misma. Vouche explicar, mira, estou facendo un sofrito porque vou facer tamén unha salsa de tomate. Agora mesmo non temos tomates de temporada, pero vamos a usar un tomate triturado, un tomate concentrado e uns secos. Claro, porque a pizza tamén leva tomate, Sí. normalmente. Exactamente. Entón a túa masa vai levar tomate. Sí, Perfecto, claro. cántame, moi ben. E agora vamos pizza de coliflor. vamos a rallala. Relamos aí. A coliflor relada, non sei por qué, pero pareceme queixo sempre, Sí. É que me parece queixo relada. Pero tes Está moi queixo guai. tamén. Sí, porque a masa leva pois máis ou menos un medio kilo de coliflor, vale? 2 ovos e uns 100 gramos de queixo rallado. Queixo rallado que se ten que fundir, non queixo porque hai queixo rallado que non se funde. Vale, entendo que isto é todo para facer a base da pizza. A que é o base que da dicías pizza, ti. exactamente. E os ovos serán para que compacte, non? Que é algo que utilizamos sempre para iso ou non? O que facemos é que o ovo que nos vai facer é conxugala. Claro. Conxugar entre o queixo e a coliflor. Sí. Vale, fai de pegamento. Exactamente. Máis ou menos. Si queremos que nos quede, pois, ao mellor un pouquiño máis suave, porque a coliflor ten ese olor así un pouquiño máis potente, podémola cocer. Claro, Tamén. pero sabes que me pasa Un coa coliflor? pouquiño. A coliflor cheira peor do que sabe, porque despois sabe moi ben. Sí. Pero si que deixa un cheiro, un olor así forte pola cociña na Sí. casa, pero despois sabe ben. Sí. Claro. Esta é unha maneira tamén de que os nenos e tal, e a xente maior, pois mira, se tes alerxia ao gluten, mira, é unha fórmula. Pode facer pizza Claro. desa maneira. Vale, E pois senón, para que comen os rapaces? chega o Ah, momento xa está. de chamar ao noso convidado do día. Imos chamar a alguén de Narón. Que pase, por favor. Luis, un aplauso para él. Pasa, Luis, ven por aquí conmigo. Ven por aquí conmigo. Buenas tardes. Camisa máis bonita. Ay, sí. Gústame. Muy guapa. Gústame. Sí. Despois pasas o número onde compraches. Comprei na moi longe. Moi longe? Moi longe. Mi má, non me digas iso. Para lá de Benidorm. Para lá de Benidorm. Benidorm é bo sitio onde comprar camisas. É bo sitio. Luis, vente, vamos ver o que está Muy bien. facendo de Begoña. Hola. Muy bien, muy bien. Pizza de coliflor. Ajá. Que che parece? Muy bien. Sí.
Estou preparando a base da masa. Contalle. Vale, vale. Que vai levar unha coliflor rallada, vai levar ovo e vai levar queixo. Esa vai ser a nosa base, e un pouquiño de sal. O huevo que é cocido. No, No, o ovo vai así. Ai, vai así. está sin cascar aínda. Xa lle vou Porque o botar. ovo, sabes, que utiliza para que lle compacte todo o queixo, maila coliflor, e así fai como a base da pizza. Mira que chulada. Sí, Ves? señor. Ti algunha vez viras isto, unha base de pizza de coliflor? Eu así tampouco, non. Eu non fun capaz de verlo. E agora, Hoxe botamos sí, un pouquiño de sal. pouco. Que hai que probar cousas novas. Sí, sí, sí. E esta Hombre, sinxela. hombre. Moi fácil. Isto non se che queimará? Non. Ois. Non se che queimará? No, A ver. mientras tú estés remexendo. Dalle ti, dalle aí, dalle Luis. Luis vai a traballar tamén, ves? Aquí o único que non fai nada é subir. Oye, para presentar, cara. Biches, sobre 500 gramos de coliflor, ven, ves que ten que facer así Sí, unha masiña 500, con sí. 500 de coliflor así relada. Despois, uns 100 gramos de queixo que se funda, non pode ser un queixo que non se funda, porque hai queixos así que Ai, despois claro. ten que fundirse. E despois 2 ovos, un pouquiño de sal, listo, xa temos. E agora teño aquí isto. Vale, pois vas ir estirando aí. Sí. Pois vamos con Xulio. Mentres estira, Muy bien. vamos con Xulio. Vamos a liberar a Perfecto. Xulio. Que ela vai ir estirando aí. A ver, porque creo que Xulio quer ir ao forno. Ahora, Luis, mira, eu Póntelle teño primeiro, unha Luis. chulada aquí. Mira, esta coliflor, quitelle a parte das follas máis verdes, unteina toda con allo, cun dente de allo, e pinteina con un poquinho de aceite de oliva virxe, vale? E agora ten un poquinho de sal e pimenta. Aquí teño unha fuente que ten un poquinho de agua na base, vou a cubrir con papel de aluminio, e vai Ti ao mira forno isto, ahora. Ti mira isto, que esta receita... Sí, sí. Vaise cocer no forno. Vaise Como cocer asar, no forno, Pero vaise sí. cocer no forno durante uns 40-45 minutos vai facer falta, dependendo do tamaño. Con este tamaño debería estar. É bastante lume, dixer, son 200 que... 250. 250 graus. 250 grados. 50 grados. Sí, sí, sí. Está aí? Vai ou non vai? Ahora vai. Vamos para o forno? Entón, agora vamos para o Pois forno. veña, ábrelle aí o forno, Luis. Vamos aí, ábrelle aí. Son 40 minutos ou senón hasta que demos atravesado A ver, con... vente por aquí. Vente por aquí. Aí, hasta Aí que demos está. atravesado ou ben cun pau de brocheta ou ben cun coitelo. Un coitelo Para pequeno, vale? atravesarla cando este... Atravesar para que se Ai, para mirar se está eso, sí. Pero 40 minutos polo menos vai facer Sí, sí, falta. sí. E despois quitamos o papel e deixamos que dore un pouquinho Xa. tamén no forno. Uns 10 minutos. En 10 minutiños debería estar. Xa, dorado. xa. Bueno, Luis, visto así as dúas receitas, cal crees ti que pode ser un pouco, que pode ir polo teu aro? Das dúas, cal crees ti que che pode gustar máis? Así de primeiras, Home, esta. Bueno, pero aí non nos leo. Ainda non sabes, non? Ainda non Non sabes. sei, eu me parece a mí que por aí van andar as dúas, Van a andar as dúas por aí? Sí, parece moi bien, Que non van a sei. estar boas. Sí, me parece que vai estar aquilo, Ah, ya de negocio, veremos a ver. Mira como disfruta gallotas. Bueno, pues Luis, vouche pedir que vayas ali á zona de sufridores, que te sentes na cadeira e despois chámote, vale? Despois Despois vais probar. vou probar. Vale, un aplauso para Luis de Narón, que está bien. connosco. No aguantes Muy tu bien. prato, gracias Luis. Mira para lo. Facediu ben, Vamos con Begoña, sí. creo que temos chamada. Begoña, que? Aquí estamos. Mira, Espera. Sí. Estás moi adiantada aquí. Vamos alá. Pilar de Meaño, que tal? Boa tarde. Hola, Pilar. Hola, Ah, se pensei que non estás. Estás aí. sí, sí. Vale. Pilar de Dena. Ah, de Dena, vale, pensei que eras de Meaño. Discúlpame, perdón, Bueno, sí, me año igual que un también de persona de Claro, Dena. pero Dena pertence a Meaño, non? Eso, sí. Claro, xa decía, eu pensei que estaba eu equivocado, vale. Mira, No, está bien. algunha vez viras unha pizza ca base de coliflor? Hombre, pues no, pero vexo que te boa pinta. Home, vista No, así, no. a verdad, sí que ten boa pinta, bo Mira. aspecto, non? Pues boa pinta. A mí facilísima. gustame a pizza, gustame moito. Está Vexo que sana. se levan a... Claro. esta Ai. recomenda ao médico. Vas ao que che- médico e Ai, dice, sí. pizza de coliflor. Pizza de coliflor. Mira que che vai contar, dalle, Begoña. E pois 500 gramos máis ou menos de coliflor relada, queixo que se funda e 2 ovos. O queixo sobre uns 100 gramos. Máis ou menos. Máis ou menos, sí. Oye, che, Pilar, e despois desto sabes que hai que facer, metelo ao forno. Vamos porque ao forno. Pouco máis hai que facer. Claro. Ai, está moi boa, pero a coliflor estaría mellor con bacalao. Tamén lle podes poñer bacalao. Vamos ao forno, vente ao forno. Oye, che, Pilar, eu tamén son moito de comela con bacallao, Ah, bueno, pois con bacalao estaría de maravilla, Sí, pero a mí bueno. con bacallao tamén me gusta moito. Como máis te gusta? Pues. Como máis te gusta? Digo, como máis te gusta facela, a coliflor?
Eu fago a máis que con bacalao ou cocida, aceite e vinagre, e nada máis. E huevos cocidos. Bueno, pois hoy tens que vir un día e traer receita de coliflor, si queres. Ah, Con vale. bacalao. Vale? Con bacalao, moi ben. Veña, un bico xigantesco feliz, entrada no 2023. Vale, Chao. igualmente. Chao, Chao, chao. chao. Chao, chao. Escoita, Bego, non dixemos o tempo. Non, pero digo cho agora. Mais ou menos hai que meter a masa primeiro, vamos a meter uns 15 minutos a 180 grados. 15 minutos, 180 graus, vale. E pois cando recheemos, simplemente que nos gratinies un pouquiño xa está. Bueno, Uns 5 10 minutos. Vexo que xa tes aquí tamén o tomate, coa allada que tiñas antes, bueno, coa base da ceboliña, non era? Que Sí, lle estou puxeches aí? empezando a facer. Vale, así que mentres ti lle das a iso, e Xulia anda traballando un pouquiño aí co seu, voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque din da coliflor que non ten rival, nin en Noiteboa, nin no Nadal. E pode ser que teñan razón, porque en Galicia ten prestixio abondo, xa que resulta moi saborosa, e sempre foi sinxelo atopala nas hortas de inverno. A verdade é que tarda uns poucos meses en se poder colleitar, entre 4 e 6, ata que as súas flores compactas e carnosas anuncian que acabou a longa espera. No mercado, cando locen vizosas, convén levar algunha para a casa e simplemente cocida cunha allada pode facer as delicias de todos os comensais. Esta é unha das opcións máis populares, pero tamén rebozadas, fritas ao forno ou como acompañamento de carnes ou peixes, sempre é unha maravilla atopala na mesa. E sí, atención, a coliflor ten festa. Pero non aquí, en Galicia, non. En Griñón, Madrid, o terceiro domingo de marzo, e xa levan 40 anos. Tomade nota que podes dar un bo paseo. E xa o primeiro fin de semana de marzo, pasades pola festa do queixo de Arzúa e arrancades, facedes toda a ruta e desado coliflor e onde que irades, vale? Pero por Arzúa hai que pasar. Xulio, Sí, sí. que? Nada. Queres ser pregoeiro da festa Ademais, do queixo? De Arzúa. Sí, eu quero ser pregoeiro doan. O sea, quero ser Arzuán. Arzuán do Ano. Non, pero para iso tens que ser de Arzúa. Pero claro. eu, padrón, eu véndome... Vale. véndome rápido. O mellor postor, non? Bueno, Vale, ahora vou facer unha cóntame. salsiña, vale? De champiñós, Ajá. para acompañar a coliflor, e temos a opción de cubrila con esa salsa e dorala despois, ou como vou facer eu, simplemente dourando a parte Moi ben. de acompañamento. Entón, mira, teño aí un poquinho de allo e aceite de oliva. Ajá. Allo porro, non? No, este é unha ceboleta. Ah, unha ceboleta. Unha ceboleta que cortamos así en tiriñas. Vale. Recordamos a xente que tes a coliflor no forno. A coliflor no A forno. 250 A graus, máis ou 250 menos, graus. durante 45 minutos, Sí, sabe? aproximadamente. Aos 45 minutos miramos. 40, se vemos que ainda non está tenra polo centro, dámoslle un poquinho máis. Pero bueno, vai andar aí, este tamaño de coliflor. E mentre eu lle estaba contando a Alicia Datiños sobre a coliflor, ti quitaches o papel de aluminio. Eu que teño papel de aluminio porque xa pasaron os 40 minutos e agora teño 10 minutos máis para que dore. Vale. 10-15 minutinhos para que dore. Xa sabe a xente que está na casa de vernos todos os días que a veces facemos un pouco de maxia televisiva. Aí Sí, está. eso Pois é. acabamos de facer un pouco de maxia televisiva. Aí está. Moi ben. E pasaron os 45 minutos. Eres como campanilla, eh? Sí. Despois de ir a Turquía. Despois, sí. Ai, Dios. Bueno, vale, entón, mira. entonces estás cos champiñóns, Mira, as ceboletas. As ceboletas, vamos a botar un poquinho de sal, porque o sal, non sei se o dixen xa algunha vez, axúdanos a que solte un A que solten. A que solte un Tamén, poquinho de tamén. jugo e cocíñasenos Eses trucos antes, que vale? conta Xulio. E cocíñasenos antes. Vale. E aparte xa se vai integrando o sabor do sal na verdura. Que rico. Vale. Que rico. Entón, mira, temos esta cortena en tiriñas porque vais a cociñar antes que o champiñón vai en trozos un poquinho máis grandes. Vale. Vale? Que Entón, pasada. isto vámonos saltear. E como dixen que iba a facer como Luís na receta, despois eu vou utilizar tamén o pemento doce. Vale. Aquí hai outra vez aceite e allo, que sería a allada que... A allada que utilizamos, dixo vale? Luís, el que falou Luís, pero Entón, vai a vamos- facer dunha maneira un eso pouco é. distinta. Vamos a intentar que os sabores da allada que aparezcan despois por aí. Que estén por aí, vale, Menos o pois- vinagre. Menos o vinagre. Vale. Ti sigue picando, vou con Begoña. Moi Vale, ben. Traballo un pouco. Hola, Bego. Hola. Que tal? A Estou ver. facendo a salsa de tomate. Mima. Sabes que hai un tomate que casi todo o ano sabe a tomate? O tomate que casi todo o ano sabe a tomate. O tomate cherry. Ah, é certo, Sí, é o verdad. tomate cherry é un tomate que casi sempre ten o sabor así, aunque non tomatín. sea verán, ten un pouquiño de sabor. De tomatín. O resto dos tomates normalmente Moi pérdeno. ben. Tomate que é fundamental en calquera pizza, non? Sí, para min sí. Todas as pizzas Toma, leva... próballe a ver. Podes probar? Sí. Que Veña. leva 3 tomates, isto? Leva 3 tomates. Leva tomate triturado, O cherry, no, tomate triturado, Vale, perdón. tomate seco tomate seco. concentrado de tomate. Xa o Vale. teño usado máis veces, e Julio tamén. Repítemo, tomate Tomate seco, triturado e concentrado. seco,
Triturado e concentrado. Pregunta de concurso. Que 3 tomates emprega hoxe Begoña no Voltas co Prato? Tedes aí o teléfono, comezade a chamar tomate... Seco, triturado, concentrado. Xa se me iba, ai, Dios. Triturado, concentrado e seco. 664-483419, o teléfono de Voltas co Prato, para responder do tomate. Está bom, falta de azúcar, ainda. Sabes que ya hai que botar un poquinho de azúcar para corregir? Para rectificar. Igual un pelín... Voy a botar pero outro un pouquinho. pelinciño, Nada. Está moi rico, Así. está rico, sí. Pero... Voy a botar un pouco de pimenta tamén. Sabe moitísimo o tomate, sí, sí. Claro, porque o concentrado de tomate está moi ben. Concentra o sabor a tomate. Concentra o sabor Por a eso se chama tomate. concentrado de tomate. Claro, temos tomate rico, pois, todo o ano. Está Se non guai. é, se non dá horta, a ver, se non hai da horta, pois... Claro, porque non vas ter tomate todo o ano na horta. Eu teño que ir ao forno. Chegou o momento do forno. Veña, tens que sair ti. Eu tamén, sí. Veña. No, estou falando de ti. Aí vai. Xa temos a base aí. Espera. Vamos ver eso. Pizza de coliflor, base, masa de pizza de coliflor. Queima, Home, claro, non lle... Ni má, pero canto tempo Mira, ves? estivo eso? Mira. Pois mira, 180 grados, 15 minutos. 180 graus, 15 minutinhos. Boa. Vamos a Máis cortar que esto. suficiente. Faise super rápido, super fácil. Sí, faise super fácil e moi sana. Sabes de que ten cor? De tortilla francesa. Me leva huevo. Vale, vale, ten razón, sí. Sí, pero ten ese cor da tortilla francesa. Dios, Sí, pero mira. Queixo, coliflor, que guai. Que rico. E vou usar, agora, un xamón ibérico Ajá. e vou usar un queixo de Lugo, Que queixo é este? do Páramo. Ostras. Néboa. A ver. É un queixo de Lugo riquísimo. O sea, que é queixo do aquí, do país. Mima, mira Home, que claro. bo queixo. En Galicia é riquísima. Temos de todo, Fixadevos, temos de todo. Fixadevos que queixazo. De Lugo. Que queixazo, Moi ben. Da A ver, abre montaña a do mitad, Páramo. pódelo abrir. Sí, ó. Vale. A ver, abre a mitad. Claro, porque aquí o fundamento... ¡Hola! Mira. Mira. Así, aquí. Dalle aí. Mira que pasada. Aprieta un pouco. Mira que cremosiño está. Moi ben. Sí. Pois vale, aquí o fundamental é a xente da casa. Recordade que é a coliflor. Facer esa base da coliflor con tomate, con ovo. Con ovo e máis con queixo. E despois podedes botar o que queirades. Que lle queredes botar sobre o vos xamón, pamba, xamón. Sí. Que vos sobraron uns champiñóns de facer algo xa feito. Exactamente. Pamba, botades de champiñón, o que Atún, queirades. bacon. Bacon, Chourizo. o que vos dé a gana. O que máis lle gusta aos cativos e cativas da casa, o que queirades, vale? Admite calquera cousa. Vamos alá. Veña, imos repartir cartiños, a ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, boa tarde. José Luis. Hola. José Luis de Pontevedra, non? Sí, Da cidade do Lérez. Bueno, Sí. Oi, non xa hoxe o Pontevedra, a Copa? sí, xogo con Mallorca, sí. A que hora? A 7, me parece. A 7? Xusto cando acabemos nós, perfecto. Perfecto, xusto cando acabemos nós. Bueno, pois a ver se ten sorte e gaña. Imagino que queres 50 euriños. Sí, claro. Pois vamos alá. Que 3 tomates, dimos ben, por favor. Que 3 tomates emprega hoxe Begoña? Triturado, concentrado e seco. Pontevedra, 50 euros. Moi ben, José Luis. Moi ben. 50 euros. Oiches, José Luis, ti és de coliflor ou pasas disso? No, eu tomo coliflor bastante, sí. Sí, gustache. Sí. Bueno, e as receitas que estamos facendo hoxe no programa chamanche a atención ou pasas delas? Sí, bueno, a do forno chamame a atención e tamén a pizza tamén, claro. Amiga, quen crees que vai gañar? Non sei, non estou aí para probarla, non sei como está o gran, que nunca as probei as dúas, Está difícil, Está difícil. Sí. Por nada, veña, ao que remate o programa arranca para Pasarón, vale? Vale, xa vou Veña, ahora. un bico, felices festas, chao. Chao. Ai, que maravela, que maravela. Se eu estou poñendo xa Estás poñendo un pouco o queixo. o queixiño, vale, sí. Eso ao teu gusto, claro. Claro, teu gusto. Se O queres tema botarlle das máis, pizzas, menos, ademais, claro. Sí. Incluso tes bacon ou o que Mira, queires, queixo e xamón sempre triunfa. Sí. Ou solamente con queixo e tomate xa está rica. Eso está claro. Vale. Non te quero molestar, pero o pavo, onde vai que sonou, Ah, o teu pavo. Onde vai, Perdón, non era un pavo. Eso é un año... Este é un pavo, en Silleda. Un año daquela maneira. Vamos a sacar, veña. Vamos allá. Que afán de protagonismo ten este home, Joder, chico. no, teño necesidade de sacar do forno, mira. Ala. Mira o que tiña que sacar, ves? Coliflor asada por Mira. Xulio Mato no forno, Mira, como dixen, ves, na bandexa Pero queda ti que che pasa cos ese jugo. dedos? Que che pasa cos dedos, tío? Son de amianto ou algo? Non queima, hombre. Como que non queima? O truco é... Pero se estaba a 250 graus, como non vai queimar? Coller e sacar, cañotas.
Eu xa te dixen moitas veces que non veña unha guerra que cae moi pronto. Pero escoita, as pistolas son frías. Repito, mira, isto que queda pode que nos arrecenda queimado no forno. Non hai problema ningún porque a coliflor, Quitamos ya parte de como embaixo, ves, non que era o que dicías ti. pero como ves, Ajá, non queimou que nadita. bonita. Vale. Moi chula, Entón, ahora vamos a poñer recipiente axeitado. Moi de coliflor ese Como ves, recipiente, por certo. como ves, está, mira, fura ti. Ah, bueno, Está perfectamente cocida. Sí. ¿Eh? Atravesa. Se está, non atravese moito, se va a romper. Era unha vez. Perdón. Vale, entón, isto agora. Colocamos, Vamos a colocar aquí. Begoña, que? Sí, porque ele está aí, pero non se entera. Non se entera? Non se entera. Ahora xa me dan os dous, Vale. Ahora xa me dan os dous aquí. Isto é moito. Mira, Vale. ahora vamos a... Pousaxe aí a coliflor. Usamos a de coliflor. Moi ben. E aquí temos os champis xa refogados con todo e vamos a botar como 200 centilitros de nata. Vale. Un pouco de natiña, que bonito, que poquinho de chulo. É moi nata. boa pinta, eh? E agora, Sí, cando sí. ferva, Sí, sí. vamos a botar un poquinho de queixo afumado que temos aquí xa pelado e troceado. E tan pronto se funda é cando vamos facer a nosa... Claro, é que queixo con nata e champiñóns é fusión boa. Hombre, claro. Se é fusión boa, é Mira, fusión mira. exitosa, seguro. Mira, Hola! mira, ves? Fixade por na coliflor, Ves como está? Partida aí a mitad. A coliflor. Que pinta. Con esto danos... Sí, sí. Vamos ao forno. Veña, outra. A outra tamén me leva. Con ela. Veña, Begoña, vamos ao forno. Veña. Tempo e temperatura para a tua pizza. Nada, ahora sí que se nos gratine un pouquiño, listo. Claro, porque a Sobre base xa está 10 minutos. cociñada, claro. Depende do forno. A ver, se o metes a moitos grados, Vale. pois rápido. A base xa está cociñada, entón Claro. hai que ter tino de que non se queime, Que non se nos queime, sí. Perfecto, vale, pois 5, 10, 15 minutiños, vamos ir botando un vistazo a ver como vai gratinando por riba, non? Exacto. E xa está, vale, pois vamos rematar con Xulio, que despois eu quería ir falar co público, Bueno, se me mira, deixes. como ves? Xa ferve a nata. Vale, Entón agora vamos a botar aí o queixo, moi ben. deixar que se nos funda e mentras imos ir aliñando un pouquiño a nosa... Vale a nosa aliñarte, coliflor. non con pouco de pimentón. Un pouco de pimentón. Ajá. Que pedazo de salsa vai ser este, Xulio? Home, eso é unha A do virguería. queixiño aí Eso é unha virguería. fundido, sí. Vamos a picar aquí, eu voulle botar perexil picadiño para que lle dé un poquinho de frescura, pero podemos lle botar ceboliño ou prescindir, Isto dalle frescura e aparte aportalle color. Moi ben, pois fixadevos os da casa, porque estamos facendo unha cousa bastante curiosa, que é unha coliflor clásica, como propoñía Luis, esa allada, leva os ingredientes da allada, pero con moitas máis cousas, non? Claro, eso Dándolle unha voltiña Dámosle máis. un poquinho de pimienta, Sí, sí. xa lle botei un poquinho de sal. Aquí teño un aceite de trufa, que podemos lle botar un aceite de oliva virgen sin máis. Pero ti de porlle trufo porque che gusta. Vamos a poñer trufa porque lle vai dar un toque moi agradable. Hola. Boa, que rico vai estar eso. Isto podemos pois, ben meter no forno outra vez ou facer como vou facer eu agora, que simplemente vou salsear con esa salsiña. Vale. Si quixéramos, poderíamos meter outra vez no Eso forno, é, pero non o vas hasta facer. conseguir o gratinado que queremos. Vale, pois vou falar mentras tanto con Luis, porque Luis ten que estar un pouco alucinado co que está pasando aquí. Veña, vamos alá. Luis, que? Como estás? Como estás? A ver que me di Luis. A mí xa me leva a vida a probar, Xa te leva a vida. Sí. Oiches, a verdade é que o aspecto así de primeiras é boa, o que Sí. estamos Sí, sí. cociñando. Sí, moi calquera das dúas, É a pizza, a base xa da pizza, viste Eu como penso quedou que vos? a pizza penso que está ben, Tesme pinta de ser tamén de Xamonti. Sí. Sí. É o que... Además, nosotros somos máis de xamón. Xa, que de verde, é claro, hoxe vai che vir ben, non? Home, claro. Vegetal con xamón, vai che prestar. Sí, sí, É o que sí. está facendo Xulio así ao forno, que? Que me dis deso? Pois, pareceme ben, Sí? Ti crees que crees que vai estar máis rica a túa ou a de Xulio? Eu penso que vai estar mal a pizza. Eu estaba che preguntando se iba a estar máis rica a túa que fixeches ti que de Xulio e diste a pizza. A pizza. A pizza. Mas que El vai ca pizza, hoxe. Vai ca pizza. Luis vai ca pizza. Vai ca- sí. sí. Non sei o veciño que tes aquí porque el tamén se estaba rindo un pouco. Hola, como se chama vostede? Manolo, Manolo, vostede que? Pizza, coliflor no forno? eu tendo fama calquera cosa. Pero escoita, eso pásalle moito aos galegos, tendo fame, Sí. vai todo para dentro. Vai todo, non ten fame nadie. Sí, hombre, sí. Bueno, pois a ver quen gaña hoxe. Un aplauso para o público do Voltas co Prato, que son todos maravillosos, están sempre aquí con nós. Gracias, gracias a todos e a todas. Ai, Dios, Ai, Dios mío. Xulio, que? Pois vexo un pouco negro, Pero, escoita, é curioso porque a min pareceme que é unha receita super chula, Super Pois chula, espectacular. Pois é raro, Mira.
Mira como Vamos votando, non? mira como lle verte todo, non mira, por todo. mira como lle verte todo. É o momento perfecto para a pregunta. Mira, agora vendo isto como se está vertendo aí, de que é a salsa que acompaña a coliflor de xulio? De champiñóns e queixo. Que dis? Sí, De sí, que? sí, te lo juro, champiñóns e queixo. Pois chamade a voltas co prato e mirade esta maravilla. De que é a salsa que acompaña a coliflor de xulio? De champiñóns e queixo. 664-483-419, o teléfono da voltas co prato, 50 euros en xogo. Maravilloso. Mira. Vamos a dar un aplauso que merece. Un aplauso para o queridísimo, o inigualable, o inimitable, Xulio Mato. Gracias, Fran. Quedou ben, o pavo, iso é de Begoña, non? Iso é o pavo de Begoña. Vale, vou ir. Non das atendida a granxa, eh? Teño medo que me berre, Begoña. Hola, Hola. que tal? Ben. Estás ben? Abre aí. Home, estou Abre aí. ben. Hasta os reis vos te tratar ben. Mira. Aí vai. Mira, si pedí un aplauso, pon aí, si pedí un aplauso para Xulio, Mira. pola súa coliflor, teño que pedir outro aplauso para a pizza de Begoña Vázquez. Un aplauso para ela. Que maravilla. Luis, chegou o momento da verdade. Luis, por favor, levántate, ven cara aquí, Luis, que tens que probar. Aí está. Luis, de Narón, vamos cara aquí. Como estás? Estás ben? Moi ben. Estás ben, vente conmigo, vente. Ponte aquí. Este é o teu sitio. Por aquí. Dame así a voltiña, pim. Aí. Bueno. Mira, temos a coliflor asada e vou dicir unha cousa. Normalmente neste programa metémonos moito con Xulio porque é de facer racións cativas. Pero hoxe aumentou. Hoxe, verdad, non hai queixa ningún, eh? Non, non debe haber, eh? É a pizza de Begoña. Se fixe Iso é para máis 10. grande. No, Bueno. es que verás como che está boa. Tens que ir probando, Luis, vai probando das dúas cousas que eu, mentras tanto, vou repartir cartillos que hai xente na casa que quere gañar cartas. Ti vai comendo das Moi dúas. bonita, pero... Sin prisa, Sí, pero sin todos. pausa. Vamos alá. Marta de Sarria, que tal? Hola, boa tarde. Como estás? Ben. Sí, bueno, que tal entraches no 2023? Pois, con bon pé. Con bon A ver pé. como terminamos. Vale. Pois mira, se entraches ben, ainda podes ir moito mellor con 50 euriños no bolsillo. A ver, vamos alá. De que é a salsa que acompaña a coliflor de Xulio? De chapiños e queixo. 50 euros que van para Sarria. Moi ben. Moi ben. Moitísimas grazas por chamar e feliz ano. Vale, igualmente. Veña. Feliz ano para todos. Chao. Un bico. Chao. Chao. Uy, espera, aquí. Moi ricas, Cuidado, Luis. Cuidado, Moi ricas. Muy ricas, Luis. Pareces Garda Civil, Sí. Vale, pois... Auténtico. O Garda Civil de Narón, Luis, vai nos dar un veredicto. Espera. Moi ricas as dúas, pero... Luis, quen gañou a voltas co prato de hoxe? A pizza de Begoña Vázquez. Perdona, Apostou pola pizza e gañou a pizza. Moi ben. Luis, estaba rica. Era difícil, Sí. Dous pratos complicados. Más que a miña. Más que a túa. Más difícil que a miña. Pero máis rica a desta, Bueno, Luis, moitísimas grazas por vir. Vémonos na próxima, cando queires podes vir, vale? Moi ben, Veña. moi ben. Señoras, señores, nos marchamos. Quedan coa actualidade con Hora Galega. Chao, ata mañá.